O PP gobernará Galicia outros 4 anos máis. Alfonso Rueda conseguiu a súa primeira maioría absoluta, a quinta consecutiva para os populares. Fixéronse con 40 deputados, 2 menos que hai 4 anos e un punto menos en porcentaxe de voto. Aínda así, superando con creces a barreira dos 38 escanos, onde se sitúa a maioría absoluta. Teño que dar as gracias por esa enorme confianza que arrosaron os resultados electorais. Gracias por esta inmensa honra que vai supoñer ser o presidente de Galicia nesta legislatura. E gracias polo enorme privilexio de ser o presidente sereino de todos e todas sin distinción. Moitísimas gracias. Gracias de verdade. No BNG viviron a xornada dun xeito agridoce, medrou como nunca antes, acadando os 25 deputados e roldando o 500.000 de votos en toda Galicia. Un avance histórico para o Bloque, pero insuficiente para artellar un goberno alternativo. Esta campaña e este resultado electoral indícanos que este país xa cambiou, que hai un antes e un despois e que non hai marcha atrás porque hai unha cidadanía ilusionada que non se conforma coa realidade deste momento e que quere transformar este país. Unha cidadanía que non se resigna a ver como Galiza vai a menos mentres outros avanzan. O PSDG, entre tanto, afúndese. Os socialistas rexistraron este domingo o peor resultado da súa historia nunhas autonómicas, pasando dos 14 aos 9 deputados e só o 15% dos votos. O candidato Besteiro di que non entra nos seus plans marchar. Que sí, que efectivamente o meu destino está aquí no Parlamento de Galicia, por certo, como sempre dixen en toda a campaña, non é un tema novo, pero bueno, se o que quere a confirmación xa a ten. Sumar non a cada representación e mesmo queda por detrás de Vox en número de votos. Peor resultado obtivo Podemos en solitario, quedando co 0,26% dos votos por detrás de Pacma. A sorpresa da noite foi Democracia Ourensana, que acada un deputado e que así todo non vai ser clave para gobernar, tal como eles agardaban. As eleccións este domingo destacan tamén pola gran movilización. A participación superou o 67%, 9 puntos máis que nas autonómicas de 2020. Agora queda por recontar o voto emigrante, que en principio pouco alterará o resultado deste 18 de febreiro.